Boas tardes. Antes de nada, agradecer ao Clúster da Madeira e en especial a Laura o convite para participar en estas xornadas. Tamén quería felicitar a todos por este 25 de abril. Somos 3Ps Arquitectos, un pequeno estudio con base na Coruña que se fundou no 2005 por Enrique Iglesias, Carlos Mosquera e Alberto Pérez, que son eu. Entendemos a profesión de un xeito transversal, dende o estrito oficio de arquitecto até o activismo cultural pasando por a divulgación e a investigación. Hoxe aquí vamos a presentar tres obras onde o nexo común é a utilización da madeira en diferentes formas, sistemas, podríamos chamar, e un pouco facer unha reflexión, que é a reflexión que se intúe no título, que é máis con menos madeira. Porque estamos vendo que comeza unha época fantástica para a madeira, non? Porque podíamos ver que fai 30 anos, cando comezamos nos a estudar a arquitectura, a madeira estaba un pouco denostada, non? Naqueles apuntamentos decía que un forxado tradicional estaba obsoleto. E despois de 20 anos de profesión, creemos que fixemos máis forxados tradicionais que forxados de formigón. Entón, vamos a presentar tres obras. A primeira obra é unha vivenda que fixemos na aldea da Laxe, en Vilaboa, en Rutis Vilaboa, é a parroquia, no concello de Culleredo, aquí moi perto da Coruña. Despois unha intervención que iba a ser efímera, pero xa ten pois casi 13, 14 anos de historia, non? De vida, e por último outra vivenda, non? En unha vivenda na aldea do Machado, na parroquia de Esperela, Mosteirón, Sada. Vivenda na Laxe, Vilaboa, Culleredo. Aquí temos a parcela, que é unha parcela moi alongada, casi 50 metros de lado a lado, con un ancho que varía entre os 6 metros e os 9. Con dúas construcións, unha construción principal, que era a vivenda, que en dúas plantas, cada planta estaba a 2 niveis, e un galpón posterior. Esta configuración é moi interesante porque esta aldea está nun acceso importante porque liga Vilaboa ca terceira ronda e entón ten moito tráfico e ten un pouco antes da parcela que nos ocupa aparece a aldea como tal, que é un paso estreito e complicado, pero despois hai unha serie de rúas perpendiculares a esa estrada principal que acaban en fondo de saco, son vivendas todas en medianeira e a maior parte delas teñen unha eira comunitaria detrás. Aquí podemos observar esa eira comunitaria que se foi rompendo, non? Detrás das vivendas e con saída propia, non? O veciño pediu cortar e cedeu para facer esta servidume de paso e así como atopamos nos a parcela, non? As edificacións as podemos ver aquí representadas. Era unha construción pobre que tiña esa planta baixa aínda en pedra, casi non se
se podía intuir, non? Pero non se podía ver, porque estaba revocada, e non sabíamos a calidade, moitas veces no interior trasdosada con tabique de ladrillo, non? E entón non sabíamos que nos íamos a topar, non? E isto xa é a proposta. A proposta, como vos decía antes, estaban as dúas plantas da edificación principal, estaban a dúas alturas, había 2 peldaños de diferencia, e esa foi unha das primeiras decisións de proxecto, que é manter unha cota cero, non, vivideira, para a cota de planta baixa da vivenda e do galpón, e en consecuencia toda a eira. E esa cota cero, que nos chamamos, se accede por dous sistemas, non? Con ese antepatio que deixamos, que xa tiña, que estaba pechado e que nos abrimos, non? Cara á rúa. Esa prolongación que funciona moi ben, é un espazo de relación, un espazo que pode servir tamén de estacionamento ou de recibimento das visitas, non? E ten dúas partes do acceso, dous xeitos de acceder, máis que dúas partes, non? Un acceso rápido por unha escaleira, non? Que podemos ver por aquí, pero un acceso máis lento, non? Que contornea todo ese patio, non? Que é unha rampa que non supera o 10% e fai accesible a vivenda, non? Por detrás modificamos os ocos que dan a esa eira, non? Que é unha fachada oeste e buscamos a entrada de luz a este espazo que é o máis antigo da vivenda e o máis reseñable e que nos conservamos na súa totalidade. Estas son as plantas, non? Con as plantas aquí se poden ver perfectamente a rampa, non? Ou a escaleira que accede a este patamar, non? Este cotacero que liga a vivenda, a eira e o galpón, non? O galpón convertido nunha sala polivalente donde alberga un lavadoiro, non? Para lavar, un espazo para atender, un baño e un almacén. Un espazo que, como decía, nos importa moito eso, porque se o ligamos á vivenda podemos facer un dormitorio principal con vestidor e baño e ter os servicios todos accesibles en unha segunda fase da vivenda. No que esta é vivenda propiamente dita, se sitúa a cociña e o salón en un único espacio. E se mantén a posición da escaleira, pero se fai unha escaleira moito máis cómoda. Na planta superior, non? O ter unha escaleira de un tiro provoca unha volta, que é un corredor, que ese corredor lle damos 60 centímetros máis, conseguimos adosar a esa escaleira que funciona tamén de guarda ese gran escritorio de 5 metros que crea, que lle dá a volta a ese espacio e pasa a ser un espacio servidor a un espacio servido, non? Un espacio con unhas características onde se pode estudar, onde se pode ler, onde se pode almacenar, se pode traballar e forma parte de un espacio maior que ven cos espacios que engadidos da planta superior. Se achican un pouco esas habitacións, unhas habitacións pequenas, tanto a habitación principal como a habitación a segunda habitación, non? E o baño se achican, pero para nós é tan importante a superficie como o volumen e ganamos volumen en altura e unha configuración espacial diferente. Estas son a planta de cubertas e a planta
baixo cuberta, donde sacamos ese terceiro dormitorio, un dormitorio de invitados, non? Que ten unha antesala para poder ler e que remata ese percorrido desa escaleira, non? Superpostas, ou esas escaleiras dun tramo superpostas que remata nunha rede que se pode xugar, se pode utilizar como hamaca, se pode sin entorpecer ese doble espacio que ten ese doble espacio que ten esa vivenda en esa planta alta. A vivenda é pequena, pero non deixa de ser un pouco complexa, non? Variando un pouco as seccións para poder, por exemplo, meter luz e ventilación a ese baño que é totalmente interior, non? De dar saída de fumes da estufa de pellet, que é a única calefacción que ten a casa. E en esta sección se pode ver como se sitúa esa habitación, non? Reducindo esa altura no baño e dos elementos de almacenaxe, como son os armarios, non? E gañando o máximo posible con ese tabique inclinado que recibe a luz cenital dende a Velux. Esa configuración da que falaba, que nos interesa moito, de cambiar un pouco menos superficie en planta, máis altura, para ter máis volumen e non sentirse tan oprimido, non? E esa variedade que lle dá ao espacio eses teitos inclinados. E esta é a sección constructiva, non? Se conservan os 3 muros de pedra que existe, un muro medianeiro co veciño. Descubrimos que non tiña esa medianeira de pedra, senón xa só quedaba o trasdosado de ladrillo, e o veciño fixo a súa casa xa con pórticos de formigón e prescindiu da medianeira. Tuvemos que levantar esa medianeira con de termoarcilla. E aquí se pode ver ese percurso das escaleiras, non? De ese gran espacio intermedio dentro da vivenda, onde poden acontecer moitísimas cousas, como falábamos, un espacio de lectura, unha hamaca para tumbarse e descansar hasta dormir a sesta, como ese gran espazo de traballo que sería esa mesa corrida de 5 metros, non? Donde se pode estudar, donde se pode traballar, donde se pode ler, e con esa luz cenital que cae dende o Velux, pero esas portas de aire tan tradicionais que iluminan toda ese espacio de este a oeste. Isto todo podemos ir vendo nestas axonometrías, non? Toda esa variedade de seccións, non? E ese espacio común co veciño da eira, non? Que está cercenado por o veciño, que sería moi bonito poder atravesar por detrás peatonalmente e para facer convivios entre todos os veciños, como sempre foi. E comezamos a obra. Esta é a vivenda, según nos la topamos, con esa planta baixa en pedra cachotería, que atopamos vigas podres no medio. Bueno, recuperamos toda a cantería que pudemos e refixemos un pouquiño para chegar á altura da planta baixa. Conservamos a cuberta ao máximo tempo posible. Aquí se pode ver moi ben esa diferencia de cota que había esta casa, que ten 35 metros útiles e estaba dividida en dúas alturas, non? Tanto planta baixa como planta primeira, que esta, non? Aquí podemos comprobar que como estaba recebada e como non se podía saber se tiña pedra, se non tiña, e íbamos limpando
e observando, non? Para poder ver que pedra tiña, limpala, entintala, traballala, incorporala ao proxecto. Empezaba a verse hornacinas, non? As pegadas do tempo, non? E aí o galpón de bloque que non quixemos demoler solo na fachada que dá a vivenda para facer esa gran celosía que podíades ver na sonometría, pero utilizar todo o máximo posible. Se fixo unha demolición moi controlada e intentando recuperar todo o posible. A estrutura de madeira estaba totalmente apolillada e non pudemos empregala para nada, non? Pero sí toda a pedra, as pedras que se sacaron se colocaron en pavimentos da xardín para facer parterres e outros elementos. E aquí está, a partir desta altura, empezamos a facer esa estrutura de madeira para configurar a casa, non? Empezamos co forxado de planta primeira, que é un forxado totalmente convencional, con un doble tarima para aislar acústicamente e tamén para meter todo tipo de instalación, non? Tanto eléctrica como moitas veces de fontanería. A estrutura embrochalamos para facer o oco da escaleira e podemos ver, non? Esta gran viga que parte nos dous espacios, ese espacio colchón antes das habitacións, non? E do baño, e na planta superior, pero que tamén marca moito a planta baixa e marca as circulacións e o camiño hacia a eira, non? Como a outra parte que é o salón e a cociña. Aquí podemos ver como se fan os dinteis de madeira, como se asenta esta viga principal, non? Para deixar ventiladas as cabezas, e como se refai parte do muro para darlle planiedade e así darlle o acabado do xate, non? E se ten que tirar e demoler parte dese muro de pedra porque, como decía, apareceron no interior pezas de madeira que estaban totalmente podres e era de moi mal a execución o muro, de cachotería, como se pode ver por aí. Traemos casi todas os pontóns xa mecanizados de taller, pero en moitas ocasións hai que facelo in situ para ter a precisión que necesita un proxecto tan pequeniño e tan xustiño de medidas como esta, porque hai que adaptarse ao perímetro existente, non? E aquí podemos ver como Óscar, o carpinteiro, fresa e fai esa cola de Milano para insertar un dos pontóns. Aquí se pode ver como cajeamos, facemos arcilla, non? Tamén con ese dormientes en U para deixar ventiladas as cabezas, non? Como acometen o muro, como vai quedando de limpo antes de rexuntar e nada ese muro, non? E aínda conservamos a cuberta, pensade que estamos en inverno, e temos que intentar conservar esa cuberta para poder traballar en seco. Podemos ver esta vista aérea de como están ensambladas eses pontóns na viga principal e como se apoia no muro de madeira, esa viga de muro de pedra, esa viga principal. Se pon os tabuleiros de encofrar e seguimos medrando, axudados por a medianeira
veciña. A casa vai medrando con estes muros de termorcilla. Este que vedes aquí é Antonio, é o artífice de toda a casa, un albanel espectacular, no que el, co seu axudante Alejandro, e os distintos oficios construíron a vivenda. E aquí comezamos a facer o forxado do baixo cuberta. Temos outra vez, se repite esa viga de canto, que aquí baixamos a unha altura de 2,10 para facer os pases, non? E pendurar dende esa viga pois todas as portas correderas das dúas habitacións e do baño que aparecen na primeira planta, pero é moi interesante a solución que acadamos, non? Para diseñar estes espacios con Carolo Losada, que é o artífice desta estrutura tan singular, porque aquí podemos observar que temos a viga principal, hai outra viga que pasa, non? Porque para poder facer o voladizo de 1,5 m en madeira, e a outra baixa, e estas dúas vigas son moi importantes no proxecto xunto con a viga principal, por suposto, non? Porque aquí nace o tabique que pecha a habitación e aquí nace o tabique que pecha a outra habitación, cara abaixo. E se fan así para poder facer estas outras correas que voen para facer o tabique inclinado perpendicular á cuberta, non? O podemos ver mellor nesta sonometría, esta viga pasante que vai anclada á medianeira, vai apoiada nesta viga e voa 1,5 m, non? Esta outra viga apoia na viga principal e vai ao outro muro medianeiro. Pero a viga esta se desplaza cara abaixo para poder facer ese voo aquí e que acolla ese tabique inclinado para a habitación de invitados que se sitúa no baixo coberta. E aquí é a construción. Aquí está esa viga pasante e esta viga que baixa para poder apoiar e facer o voo para a habitación superior. Aquí está dos grandes artífices desta obra, que é o albanel e o carpinteiro, Jorge, fantástico estruturista. Aquí está outros dos estruturistas que fan esta vivenda e que descubrimos fai anos e normalmente colaboramos con eles, non? E aquí podedes observar como van esta viguería que vai a viga superior con cola de Milano e apoia nesta outra para voar 60 cm e acoller o tabique inclinado do que víamos antes. Este é o voo de 1,5 m, non? Que queda xusto por encima dese mesado, desa mesa de traballo. Aquí xa se pode ver a situación da veluz da habitación e como se vai rematando a cuberta. Se comezan os traballos no galpón, que se conservan pois os muros de bloque e a medianería en pedra. Continúan os traballos, a vivenda se vai pechando. E vai collendo forma. Se empezan a traballar pois como se vai a enfoscar toda a termorcilla e que xogos podemos facer para non facer evidente hacia o visitante a crecida, se podía decir, ese alteado, non? Ese crecimento que tivo a casa, non?
e como cae a luz e como a calidez xa que se ve na madeira e a pedra, como se ailla o solado do galpón, tamén da vivenda, o xate co que se recubre a vivenda, deixando o penedo que sobresae da casa e donde chegará a rampa. Se continúa a obra, se cubre o galpón, se empeza a cerrar a habitación, as dúas habitacións, tanto a superior como a inferior, e o baño, onde podemos xa observar como vai entrar a luz. Detalles de pormenor para a construción da escaleira que accede a baixo cuberta e tamén do mesado de traballo, de estudo. A escaleira de planta baixa, que é un repeldañeado sobre mobles de DM. Aquí está o arranque da escaleira e todo o traballo de ese doble espacio, dese colchón que hai das habitacións, que lle damos un carácter importante e diferente do resto, con unha gran fachada interior de madeira, que absorbe, non, con un pequeno desplazamento, absorbe a guía e o desplazamento desas portas correderas, que son, as da habitación son moi grandes, aquí podemos ver que son portas, espacios, casi son pasos, non, de 1,25 m, 1,15 m, sempre xogando hacia onde corren as portas para dar amplitude, non, e xogar, casi tes un espacio que tú te podes recoller e podes pecharte con esa porta corredera, pero se a mantes aberta, eres partícipe do que pasa en ese outro espacio grande de traballo, de lecer, que supón este colchón de antesalas hacia as habitacións. E aquí está a construción de todo ese tabique de madeira, de piñeiro galego, e as portas correderas, os panfixos, ese gran mesado de 5 metros, con as portas nas cabezas, esas portas de aires. E aquí xa podemos observar o armario, non, que víamos na sección. Esta estantería ten menos fondo para poder pasar por aquí a saída de fumes da estufa de peles, e aquí neste outro moble, que aquí, como podes observar, se pode abrir para poder acceder a veluz que ilumina e ventila o baño inmediatamente inferior á habitación. Esta é a estrutura sinxela do galpón, que con unha pequena carpintería podemos pasar á habitación principal. E esta é a construción desa celosía que, sin quitala, se podía adaptar á habitación principal. Aquí se pode ver perfectamente a relación co veciño, esa era comunitaria que se mantivo. E aquí o estudo, non, en perspectiva e en planta dese espacio, ese espazo tamén colchón ca rúa, non, que quixemos manter a alineación que traían as vivendas. Ben é certo que podríamos medrar hacia adiante,
pero nos parece unha maneira de entregarse ao público facendo este espacio semipúblico, semiprivado, que non está pechado, que pode acceder calquera, non? Que pode estacionar un coche, que pode axudar a dar a volta nesa rúa que non ten saída, que está en... E estas son as fotos finais feitas por Iván Casal Nieto, non? Que se pode ver como é a porta, é unha porta que pode ser cega porque ten unha contra, pero cando a contra desaparece, é dicir, se abre, aparece unha porta de poxigo, que para interactuar sin abrir, unha porta moi tradicional e que funciona moi ben para este tema de relacións veciñais e cando tes animais non saen. Este xa é o espazo, non? Aproveitando que parte do muro se tira e que nos quedamos pasa dun muro de 80 a un muro de 20 máis o acabado ao xate, non? Podemos encostar aí a cociña, a pequena cociña. Que a porta de poxigo, estas aperturas que se ampliaron para ganar luz ao oeste, aí se pode ver como había no seu momento un forno, isto sería a porta, ainda temos as pedras queimadas, non? Por acción do lume dese forno, non? Deste é o galpón que se pecha, que en celosía, e que con esa gran porta corredera pode facerse un espacio cuberto vinculado ao lecer. Este como incide a luz a través da celosía e esa relación directa co veciño. Estamos outra vez no interior, esta é a escaleira feita con mobles. A casa é tan pequena que temos que aproveitar todos os espazos para agardar. Aquí podemos ver todas as hornacinas, todas estas pegadas do tempo. Pormenores de como se entrega a escaleira, un peldaño baixa, outro non chega, e debaixo hai unha parte cerrada que é onde están as instalacións. Subimos, temos este gran mostrador de 5 metros de longo e a rede, a hamaca no baixo cuberta. Aquí están os 3 espacios da planta superior. E a vista dende a ducha, o lucernario, onde se produce a ventilación e a iluminación do baño. Dúas vistas dende a planta primeira e dende o baixo cuberta do dese espacio colchón, non? Ese espacio intermedio que dá acceso ás 3 habitacións e o baño. Aquí podemos ver nesta sonometría como resolvemos as barandillas intentando non tocar os distintos elementos. Outras vistas e aquí a rede en pleno funcionamento. A área de compostaxe da Universidade está cita na Zapateira. Bueno, aquí moitísimos de vos decatades onde estamos. Esta é a Escola de Arquitectura, esta é a Praza de Arquitectura e o estacionamento, non? O edificio de apartamentos, e nos toca traballar debaixo da pasarela que comunica a Praza de Arquitectura ca Escola de Arquitectura. Isto é ciencias
Aquí está a Escola de Aparelladores, o parking, o edificio de departamentos, a Escola de Arquitectura, como vos dicía, debaixo, xusto, da pasarela, é o noso ámbito de traballo, que é como resolver unha pequena área de compostaxe para o campus da Zapateira. Esta é a imaxe que se nos leen a cabeza cando decidimos que íbamos a facer esa, en principio, efímera instalación que albergaría a área de compostaxe, pero realmente leva casi 14 anos construída e sigue funcionando. Entón, nos parecía que este entramado, o trasbolillo, funcionaba moi ben para que o espacio que nos dedicásemos á área de compostaxe estuvese perfectamente vinculado, ventilado, quero decir. E así o fixemos. Estas son unha das fiadas, non? Esta é a seguinte. Como podes ver, son pezas de 1,20 m que se solapan por 30 e que se solapan 30. Entón, é unha construción moi básica e para que esa madeira non toque o chan, se colocan unhos bordillos por riba de unha soleira. Entre o bordillo e a madeira se colocan uns neoprenos e se vai cavando tamén o trasbolillo para que nunca coincidan os clavos encima dos. Estes serían os alzados que van subindo cara ao sur para captar luz, pero tamén porque os dixestores, cando vai pasando o tempo, necesitan elevarse para que un tornillo sin fin proceda ao movimento para acelerar a compostaxe. A idea é utilizar pino do país, sin tratar, porque a idea, como sempre foi, sempre se nos dixo que era unha instalación efímera, podríase triturar e entrar dentro do proceso de compostaxe. Aquí está a sección vinculada con esa escollera e a Escola de Arquitectura, a sección contraria, a cabeza onde está a porta. Aquí, pois, tentando ver até onde entraría o sol en inverno e como quedaría tamizada esa gran celosía tridimensional en verán. A sonometría e un detalle constructivo que é moi simples, que son a soleira cos bordillos, as pezas de madeira ou trasbolillos separadas dos bordillos con neopreno, se lle dá a volta e se coloca de canto cando temos que solvar a luz e facendo un remate de madeira cunha peza de cobre na parte superior para que non acumule auga e non apodreza. Como sería o remate na cabeza, a media madeira, para poder acoller as madeiras de cada. Isto se construye con este material. Aquí podemos ver os palés cas pezas de madeira, sin cepillar, sin nada, sin tratamento ningún, piñeiro galego, as puntas, os neoprenos, unha radial, unha circular, para poder ir cortando a 45 grados as pezas para ensamblar en enclete, cando son portas, e tamén para facer os rebaixas a media madeira nas partes altas para apoiar as tablas de canto. Este é o espazo e comezamos a traballar. Primeiro fomos a soleira, subimos os bordillos e comezamos, aquí podemos ver o neopreno que separa e empezamos a colocar a trasbolillo. Primeiro así, a seguinte peza atornillamos no outro sentido, clavamos no outro sentido. A construcción moi simple,
pero moi interesante. Abrimos eses ocos para poder ver a potencia desa medianeira e se van levantando. E estas fotos finais de Ana Amado, a área de compostaxe rematada. Se fixo un cartel informativo seguindo as mesmas regras de composición. A porta grande, como é moi pesada, se solucionou con un pivote e na outra punta unha roda. Esta visión da escollera de pedra con esa celosía de madeira. E ese remate a modo de cuberta en celosía. Aquí está en pleno proceso de compostaxe, co digestor e todos os seus utensilios. E pasamos ao último proxecto que un pouco ven a ir resumindo un pouco ese título, non? Tivemos varias experiencias para intentar, primeiro nos anos 2012-2013, construir un albergue con KLH e tamén na Cidade da Cultura construímos o polo do Gallás, que pertence a Antega, con os forxados de CLT. Ao traballar con eses materiales nos demos conta o consumo tan grande de madeira que teñen, non? Entón, pensamos moito nese consumo que a veces é excesivo de madeira e que esta proliferación de construccións en madeira pódenos levar ao desastre. A madeira, este material tan versátil, tan ecolóxico, tan renovable, pois nos leva tamén a plantexar como debe ser o Monte Galego, non? Que agora mesmo nunha gran parte de Galicia hai un monocultivo do eucalipto que creemos que é unha xestión nefasta e pouco produtiva do noso monte, non? Entón, o que intentamos é facer máis construccións de madeira, pero con menos madeira. Entón, se nos ven á cabeza esas construccións americanas do Balón Frame e tamén chega ás nosas mans unha serie de libros como é este de Andreas de Plas, que é un manual de construcción espectacular. Tamén tectónica e tamén detalle. Entón, hai en todas estas revistas e libros hai un común que en Centro Europa se construe moito con entramados lixeiros, que son, cando non é un edificio con gran altura, moi interesantes. Ou tamén xa experimentamos no fin de carreira, é unha estrutura mixta con pilares de aceiro, losas de formigón e fachadas lixeiras. Que estas vivendas de protección oficial que fixemos para o fin de carreira en Feáns, non? E xa xogábamos con eses entramados lixeiros e que quixemos pôr en funcionamento. Pasamos á realidade. Entón, fixemos un pequeno espacio de traballo que foi un gran experimento para os deseñadores de Dixina e Denia, en Pereiro de Aguiar. Eles coñecían un traballo que nos fixemos en Vilar das Tres para o Concello de Ourense, que son os vestiarios, feitos con contenedores marítimos, non había moito diñeiro e había que adaptarse
a ese montante tan pequeno de diñeiro e non nos queda outro remedio que adaptar uns contenedores marítimos para facer os vestiarios vestiarios para os xogadores do campo de fútbol, para os árbitros e un pequeno ambiente en este traballo e nos solicitaron que querían facer o seu estudio en un par de contenedores. Non nos parecía nada interesante, nos parece que tantos espacios de traballo onde se pasa tantas horas como as vivendas deben transpirar. Unha das cualidades máis interesantes do contenedor marítimo é que é estanco, non? E que, claro, unha cousa con outra non casaba, porque si de uso esporádico, si que é verdade que un vestiario ten un uso moi concentrado e onde se produce moito vapor nas duchas e todo eso, que hai que ventilar moi ben, que hai que traballar tamén moi ben, pero para non o veíamos conveniente. Entón lle propuxemos facer unha caixa de entramado lixeiro sobre unhas zapatas ailladas. Conseguimos metelo en precio e foi unha experiencia moi bonita, moi interesante, non? Con eses paneis para poder montar o estudio en unha semana en Pereiro de Aguiar. Se fixo nas instalacións de Noroeste, foi Jorge de TAC o mesmo que fixo a estrutura da vivenda anterior, o que nos comentou que tamén tiña unha insufladora de celulosa e que podíamos facer todo aquí, transportalo e montala cunha fachada transventilada de madeira tamén. Aquí está o panel que utilizaban para insuflar a celulosa. Unha cosa moi básica. Aquí está a celulosa, aquí está Óscar, outro compañeiro de Jorge insuflando aí a celulosa. E aquí empezamos ca cimentación, mentre facían o traballo de taller, e aquí chegou o camión con todas as pezas para montar o estudio detrás da súa vivenda en Pereiro. Non había un acceso moi bo e ao final tuvemos que montar a oficina con unha excavadora. Se foi montando, vémolo rápido. E este é o resultado. As fotos non son moi boas, pero o máis interesante é o experimento, non? Porque a propiedade nos indicou que iba, como nós lle vendimos tanto que eso era unha cosa moi interesante, porque autorregulaba a humidade, a madeira, porque ao ser xunta seca, pois provocaba que o ambiente no interior iba a ser moito máis estable e tal, e non se creía moito, pero como conseguimos metelo en prezo, o facían. O que pasou é que colocaron uns dispositivos e todo o que lle contábamos era certo. Colocaron na vivenda, xa tiñan unha estación e nos decían que na vivenda que ten a 5 metros, cando facía o 100% de humedade porque no exterior, porque estaba chovendo, no interior había 80%, mentres que na oficina, tendo o 100% no exterior, dentro non chegaba ao 60%, se quedaba sempre 55, 56%. A sensación térmica con ese grado de humedade é fantástica. Podes estar por 19 grados en mangas de camisa. Entón, non se colocou nin calefacción, nin nada, e funciona perfectamente. E isto nos levou a
facer un experimento xama con este coñecemento unha vivenda, un experimento, máis que un experimento, é unha constatación do que víamos e observábamos nas revistas que estaban facendo outros arquitectos europeos e tamén por aquí, non? Pero sempre en Galicia é moi complicado decirlle que vas facer unha casa con taboleiros. Entón recibimos un encargo para facer unha vivenda en planta baixa con unha vivenda mínima, non? O cliente nos decía que quería unha vivenda con cubertas inclinadas e porches e en planta baixa e un programa moi sinxelo de unha vivenda con 3 dormitorios, non quería nin o mínimo, non? E esta é a solución, non? A solución é unha gran cuberta a un auga donde se recortan 3 porches triangulares que o posterior que dá norte puro, non entra a luz do leste no verán até a cociña e o sur do primer porche da entrada e o salón e as 3 habitacións o outro porche que queda a sur. Esta xeometría é para tamén sectorizar, porque a parte traseira vai levar unha horta, galiñeiro e un pequeno rocho de almacenaxe e a parte de diante a sur é a parte de lecer de toda a parcela. Esta é a planta de cubertas, ese gran faldón que cae cara ao sur, con 3 velux, 2 iluminan e ventilan os 2 baños e a terceira cae xusto encima da cama do propietario. Foi unha petición que quería ver as estrelas dende a... Este é o alzado. A parcela cae hacia o leste, moi pouquiño, 50 centímetros no ancho da parcela, pero está a 1 metro por riba da estrada. Este é o alzado onde se poden ver as sombras que generan eses triángulos dos porches. E isto é unha cousa provocada por esta xeometría, non? Que o teito non caia unha auga, sino cae en diagonal, porque a liña de máxima pendiente vai perpendicular ás liñas do cumio e do faldón. O porche traseiro e as seccións. O alzado posterior e unha sonometría donde se poden ver os 2 porches a sur, o que dá o salón e o que dá as habitacións. A vivenda se organiza en un espacio cociña-salón, entrada e cociña-salón, cun lavadero, tendedeiro, instalacións, 2 habitacións e enfrente un baño e un pasillo que remata nunha área de esparcimento cunha ventana norte onde se colocará un puff e un espacio de recollimento antes de entrar á habitación principal con baño, vestidor e dormitorio, sobre que cae a terceira velux. E aquí podemos ver como funciona esa estrutura da vivenda con ese tramado lixeiro autoportante. Fotos da maqueta onde se pode apreciar como vai subindo en diagonal todos os espazos. Vista frontal da madeira e aquí a construción, non? Deses paneis que se preparan en taller e se levan despois de 2 meses de traballo en taller se levan para o local, para a parcela e en unha semana está montada. Entran despois
os operarios do zinc e cerran toda a vivenda, generando esa fachada trasventilada de zinc, e no interior se trasdosa para pasar todas as instalacións. Comeza a construción, o replanteo, as tratas corridas para que van a coller os muros de carga dos panéis. Estes son os planos de estrutura cos tabiques importantes. O cavity, soleira, e a chegada de Jorge e os seus compañeiros para montar a vivenda. Esta é a estrutura de cuberta e a disposición dos panéis. Isto realmente era o que nos pensábamos, pero Jorge traballa con Pablo Alonso, un arquitecto fantástico, que pasou todo isto a CADWorks, e onde despizou cada un dos paneles para que eles pudese fabricar neses 2 meses en taller e logo montasen como un mecano. Estes son os paneles de cuberta, aquí cas 2 velus do baño e a habitación. Seguimos a montaxe, e aquí está xa esa xanela que vai a norte e onde se ensancha en ese punto para crear ese espazo de relax. E aquí está o porche, como se izan os panéis e como se van colocando, non? Como se vai, non? Parece unha maqueta construindo. Se coloca a lámina impermeabilizante, se rastrela para ventilar perfectamente o zinc. Se pecha rápidamente con cas carpinterías de aluminio. Son todas portas correderas elevables e rápidamente se instala o zinc para deixar a casa casi rematada exteriormente. Todos os porches que recúan se fan unha fachada transventilada de madeira termotratada. E este é o trasdosado interior para todas as instalacións. E este é o estado actual, que se remata e se coloniza a vivenda. Xa aparecen esa mesa exterior en ese porche a sur, como ventilan os baños a través desas velux. Esa madeira termotratada, cando nos escapamos de ese perímetro da cuberta, que guarda a cuberta, espacio posterior con ese porche moi alto para cando nace o sol a no verán poda entrar até a cociña e o espacio interior. Moitas grazas, foi un placer, espero que fose do voso agrado.